O Concello de Rianxo decidiu reforzar o seu operativo de prevención contra incendios con vixilancias nos montes. Son os axentes da Policía Local os encargados de patrullar as zonas forestais do municipio, especialmente en quendas de noite para evitar potenciais perigos que poidan desencadear un lume. E desde hai bastante tempo, falo de varios anos, o Concello quere botar unha man, a parte de contratar as brigadas de extinción de incendios que contratamos desde hai uns anos, dúas, todos os veráns, pois tamén queríamos intentar botar un capote desde o que é a prevención. Daí que a Policía Local, aínda que non é unha tarefa que estexa directamente relacionada co que seu labor, entendemos que botar unha man no que é a prevención tamén entra dentro do que podemos facer. Daí que en varios turnos, sobre todo na época pola noite, sobre todo, e máis cando hai problemas de posible actividade incendiaria, está patrullando, botando unha man, xa digo, con esa idea de prevenir. Aínda que teñen principalmente un fin disuasorio, os axentes tamén interveñen cos seus propios medios se detectan algún foco ou conato para evitar a súa propagación. Teñen un carácter disuasorio, pero, ás veces estar no momento xusto implica que non vayan a máis algunhas cousas, non? Entón, é ben invertido o tempo que fan, o tempo que gastan nestas actuacións, desde logo é importante. En algún momento tamén teñen chegado en momentos oportunos para evitar que se iniciara algún incendio e simplemente cos medios propios realizar ese labor. Outras veces é localización, ver que a xente, usuarios que poida haber no monte tamén coñezan que está a Policía Local e ter ese carácter disuasorio, preventivo. Entenden dende o Concello que o reforzo da prevención non só evita danos maiores ao medio ambiente, senón que tamén supón un importante aforro económico, dado o alto custo que conlevan os operativos de extinción de incendios.